Y esta música que identifica un tempo de opinión que inaugurábamos o pasada semana, o carón de Fran Bouso, a su sección Dende Outeiro de Mondo Forte. Saudos desde Outeiro de Mondo Forte. Vimos en encetar o mes de xullo, que xunto co de agosto é un dos meses nos que máis turismo se recibe por estas terras. Estamos, pois, a recoller unha colleita sementada desde hai moitos anos e abonada de ben diferentes formas, tamén co cine ou audiovisual. Unha das primeiras iniciativas de promoción turística que realizaron en conxunto as 4 deputacións provinciais de Galiza data do ano 1929. Trátase do documental Un viaje por Galicia. Esta película foi realizada con motivo da Exposición Iberoamericana de Sevilla e pretende dar a coñecer as paisaxes e monumentos de Galicia nun percorrido polo máis destacado do seu territorio. Luis R. Alonso dirixiu este documental que se conserva en perfecto estado grazas á restauración que fixo o Centro Galego de Artes e Imaxe, o CEGAI, no ano 1991. Na década dos 90 do pasado século houve unha febre por facer vídeos de promoción turística dos diferentes territorios como Mondoñedo, unha sentimental fantasía. Os servicios técnicos de difusión da Diputación Provincial de Lugo realizaron con guión de Xe Freire este traballo no ano 1996. Comeza e remata o vídeo cunhas imaxes aéreas do Val do Valiñadares filmadas desde un helicóptero. Grabouse no interior da cova do Rei Cintolo e, por primeira vez, fixeron pasar os cabalos que baixan para a Feira da San Lucas por diante da catedral para incluir esta singular secuencia na peza. Un zoom sobre o rosetón da catedral desde o exterior e un posterior contrazoom no interior permiten ao espectador entrar na basílica dun xeito totalmente diferente ao habitual. Historia, literatura, música, arquitectura, natureza e demais excelencias do lugar están recollidas neste vídeo, gabadas cunha coidada narración. O escritor, investigador e divulgador Xe Freire, nacido no mindoniense barrio dos Muiños o 20 de abril de 1962, foi encargado de elaborar o guión técnico e literario deste vídeo divulgativo. Este guión, dunha elevada calidade e que foi empregado como modelo para impartir cursos sobre elaboración de textos para audiovisuais, tivo dúas versións, unha en galego e outra en castelán. Finalmente, o filme foi editado únicamente en castelán, porque a produtora entendía que iría destinado á promoción da localidade fora de Galiza. Neste momento está en fase de preproducción e adaptación a linguaxe audiovisual a novela de Xe Freire Cando o gato mira desguello, un proxecto que conta coa colaboración de Andrea Rilou como guionista. Este verán Mondoñedo está de cine. Gocémolo. Bo día. Outeiro de Mondo Forte con Fran Bouso, os mércores en Radio Voz.